Moi boas tardes. Este ano que o Festival Atlántica e, tantos outros festivais e eventos quedáronse na nacencia ou non naceron por causa deste mal que anda por aí. Pois, como o conto non queremos que pare, porque sirve tamén de remedio eficaz, pois vou vos botar un contiño, que non é ningún conto siquiera, é un recordo que teño de miña avoa, cando eu era moi pequeno, e empezaba eu mismo coas exageracións, empezaba con aquelo de douche unha patada e mando ta a lúa, e despois decía outro, pois a ti douche e mando ta ao sol, e así aprendíamos o sistema solar completo e as galaxias, e cando xa chegábamos a uns límites que non sabíamos máis, o que decíamos era, pois douche unha patada e das 8 voltas ao sistema solar, e pasábamos ao numérico. Entón, das 1000 voltas, das 100.000 voltas. E miña avoa contaba tamén unha cousa moi exagerada e moi bruta, pero contaba cunha tranquilidade. Decía que dous veciños dela que non se levaban mal, pero por pasar o tempo apostaban cando se vían a calquera cousa. Decía, aposto xa que non comes isto, e se o comes douche tanto. Pois un día dixolle un ao outro, mira, se pouso a cabeza aí nese cepo e me das cortado dun machadazo, eu douche. E dixo outro, bueno, pois pona. E colleu a machada e quedoulle presa na masa así por unha piel. E dixo outro desde o cepo, perdiches.